pois o SAF é o Servizo de Axuda no Fogar, que é un servizo que estamos prestando aos concellos, ben sexa con persoal propio ou ben sexa subcontratado, para atender as persoas que teñen necesidade de atención nos seus fogares. Non é un servizo que é fundamental, especialmente en concellos pequenos e rurais, nos que a xente ten moito apego á súa vivenda, que tampouco hai opción a ter esas atencións noutros lugares, non? Porque non existen ben centros de día ou mesmo residencias con prazas públicas ás que poidan ter acceso, co cal eses coidados que se prestan no seu fogar son fundamentais para un desenvolvemento e para un envellecemento consciente, responsable e, sobre todo, digno para as persoas maiores. A situación que se está a vivir agora mesmo no SAF, sobre todo no que respecta á prestación, é que cada vez hai un incremento maior, unha demanda maior do servizo, por unha cuestión obvia, polas necesidades e o envellecemento poboacional, e iso supón unha sobrecarga a nivel económico nos concellos que a día de hoxe está facendo casi inviable a prestación do servizo. Estamos soportando maioritariamente os concellos cando a lei marca moi claramente que terían que ser o Estado e a Xunta de Galiza quen se fixera cargo deses custos. Por exemplo, nun concello como a Barreiros, o custo do SAF aproximase ao 1 millón de euros, cando o orzamento total do concello non chega aos 5 millóns, co cal imaginadevos todo o esforzo financeiro que supón e todo o que supón sacar de outros sitios para poder prestar esa atención, porque efectivamente a atención ás persoas maiores é fundamental.